moitísimas gracias primeiro pola invitación, non? Para mí é un placer estar aquí hoxe, ter a oportunidade de participar nesta xornada. Para mí tamén é un placer poder compartir cartel con xente como a que vou compartir e ser teloneiro do meu admirado Ángel, e despois ter a oportunidade de discutir tamén con outros amigos e con Luis Verde pois sobre temas que penso que son da actualidade e do interese de todos como é a COVID, non? A pregunta que me encargou Jorge era COVID-19 e vacinas, quen pode máis? Non? Eso que vou tratar de responder nos próximos minutos dende unha clave, espero que entendible, non? Tratando de transmitir a grande cantidade de información e as moitas controversias que están a xurdir e que todavía hoxe, probablemente mañá e os próximos días seguen a xurdir sobre este tema, e tratar de clarificar o máis posible cal é o papel das vacinas nesta pandemia, que sen dúbida temos, como nunca antes, unha oportunidade para poñer en valor as vacinas en xeral e non só as da COVID en particular, non? Pois con esta pequena introducción vou entrarse en materia insistindo en que estou moi agradecido de poder estar aquí hoxe. Este é o meu conflito de intereses. Eu vou falar de vacinas, traballo con todos os promotores vacinais na unidade de ensaios clínicos que coordino, e aínda que non vou falar de ningunha marca en concreto, pois que se saiba que efectivamente no meu grupo e moitos dos contratos do meu grupo dependen da colaboración público-privada coa industria farmacéutica. Bueno, esta é unha diapositiva dun outro admirado amigo, Rino Rapuli, que publicara xa... Hai moitas formas de decir o boas que son as vacinas, non? Esta diapositiva resume o boas que son as vacinas, así, sin contar, isto é antes da COVID, coas vacinas que xa temos, máis ou menos calcúlase que evitamos aproximadamente 2,5 millóns de mortes cada ano. Se isto o convertimos nunha escala de tempo, estamos a falar que evitamos 5 mortes cada minuto con as vacinas que estamos a utilizar. De feito, as que xa temos, e insisto, estou falando de antes da COVID, se as utilizásemos en todos os sitios, porque hai sitios onde non chegan nin a cantidade, nin coa facilidade, ou non todas elas están disponibles en todas partes, se isto fose así, poderíamos incluso case duplicar o número de vidas que se poderían salvar cada ano só coas vacinas que xa coñecíamos antes de que fixese a súa aparición a pandemia. Por lo tanto, probablemente de todo o que facemos na medicina non hai dúbida de que as vacinas é o que máis calidad e máis cantidad de vida xenera, non? E en ese sentido, nos eidos científicos non existe dúbida alguna. Pero gústame esta frase anónima que recollín destos moitos memes que se recibiron durante a pandemia, non? E gústame esta frase que di: para aqueles que queren un mundo sin vacinas, aquí está o mundo a falta solo de unha destas vacinas, non? É unha forma boa de reflexionar, pois é certo, non? Está todo o mundo patas arriba, non hai ninguén que sexa inmune á situación que a COVID provocou. Todos, dunha maneira ou outra, somos víctimas, outros de forma irreversible, outros indirectamente, ou porque perdemos a calidade de vida ou as cousas que adoitábamos facer, pero en calquera caso todos afectounos a pandemia e todavía nos está a afectar e aínda queda, non? Pero é bo reflexionar que hasta fai pouco o único que fixemos na pandemia foi escondernos. O único que fixemos é, como non tiñamos maneira de evitalo, como non sabíamos que facer, como non tiñamos tratamentos específicos, o que fixemos foi encerrarnos, aislarnos e escondernos, agocharnos do virus, non? E agora que por primeira vez empezamos a ver a luz ao final do túnel é precisamente da mans das vacinas, non? É unha reflexión importante porque, en xeral, as cousas boas acostumbrámonos moi pronto, non? As malas non se superan, pero as boas inmediatamente xa nos olvidamos e empezamos a encontrar pegas. Pero temos que reflexionar que fai 2 días, menos dun ano ou un ano, tiñamos un virus novo, non había ningunha vacina. En menos dun ano dende o descobrimento do virus desarrolláronse vacinas e agora por fin estamos a falar da reapertura, da posibilidade de relaxar certas medidas, de ver como podemos recuperar a vida, e precisamente gracias ás vacinas, non? Porque esta pandemia fíxonos batir moitos récords. Non é unha gráfica para ver en detalle, pero simplemente xa en enero deste ano alcanzáramos o hito dos 2 millóns de mortos pola COVID-19. Eso é un hito, pois, francamente terrible, non? En esa fecha, todavía o que facíamos era escondernos. En esa fecha xa tiñamos as primeiras vacunas disponibles e empezábamos a vacinar ao redor do globo,
pero con poucas doses, non? Empezaba a haber vacinas, pero non en cantidade suficiente, que todavía sigue a ser un problema, para poder realmente controlar a situación da pandemia, non? E, de feito, foi unha carreira récord, non? De non existir ninguna vacina a ter máis de 300 candidatos vacinais diferentes, e deles, ao menos 8 xa están licenciados en diferentes puntos do mundo, é dicir, superaron as probas científico-técnicas para poder ser utilizadas en persoas, e tamén no camino quedaron vacinas, é dicir, tivemos sorte tamén porque poderíamos haber fallado. Hai moitas enfermedades nas que levamos traballando moitos anos para desenrolar vacinas e non fomos quen. E, sen embargo, en menos dun ano xa tiñamos 8 vacinas que se poderían utilizar e que se están a utilizar no mundo, e hai outras moitas que están en diferentes fases de desarrollo no mundo. É dicir, un esforzo sin precedentes, ante tamén unha situación sin precedentes, que fixo que en menos dun ano a primeira vacina dende que se descobrera o virus estivese xa disponible e utilizándose con unha autorización por unha axencia supranacional. Como foi isto posible? Non hai dúbida. Realmente o que marca o punto de inflexión desta pandemia é a investigación. Teño que facer esa chamada, teño que facer esa reflexión. As vacinas non aparecen por si soas, nin siquiera é cousa de un grupo aislado. Hoxe en día a investigación necesita da colaboración multidisciplinar e de moitísimas persoas e de moitísimos axentes. Non é siquiera basta a intención ou a boa intención dos científicos, necesitas a colaboración da industria farmacéutica, necesitas a colaboración política, necesitas unha serie de cousas que pola obrigación e pola dificultade da situación deuse en moitos casos por primeira vez ou con unha intensidade tan marcada que permitiu ter vacinas en un tempo, como digo, récord, non? Pero claro, como di este chiste, non? Que queremos unha vacina? Cando a queremos? O antes posible. Xa está lista? Uf, demasiado rápido, non confío, non? Que un pouco que falábamos antes, a xente, bueno, somos así, non? É normal. E dis, bueno, se antes non había vacina, de repente vou ser o primeiro de Galicia ou de España ou de onde sexa en recibir esta vacina que vai ti a saber, non? Entón, o propio éxito, como sempre, das vacinas moitas veces é o seu principal lastre. En ese sentido, non tardou nada en empezarse a producir noticias negativas das vacinas. Estamos na retransmisión en directo de todo o que é o desenrolo clínico das vacinas, e eso é unha cousa positiva pola transparencia, pola apertura, pero tamén porque se está a transmitir moita información en moitos eidos, pero especificamente das vacinas, que non todo o mundo está preparado para asimilar, entender ou discutir, non? Isto que era unha noticia desmentindo, nun telediario falaron da morte de un señor que participou nun ensaio clínico dunha vacina do COVID, da Moderna, que morreu porque lle caeu un rayo. E, bueno, se debatía se realmente, como morrera dunha arritmia, home, caeulle un rayo encima, pois se realmente non tería que ver a vacina, se a vacina pudolle facilitar. Bueno, isto que é demasiado chamativo e non tivo máis recorrido que anécdota, pois todos os que me están a escuchar, estou seguro de que teñen miles de anécdotas de noticias que ao longo do tempo nos asustaron en relación ás vacinas, do que podían facer, do que pasou, do que non pasou, algo que para nós era totalmente predecible, porque cando faz algo moi común, moi vulgar como é a vacinación, é normal que se asocie temporalmente, que coincida no tempo co feito da vacinación calquera cosa que lle pase. E o que facemos é asociar as cousas malas. Se vas ao centro de salud, te vacinas, e ese día atopas noivo ou noiva, non relacionas a vacinación con ese feito. Agora, como ese día non che vaya ben, ou como ese día ao salir do centro de salud caigas, porque tropezaches nunha pedra, a culpa foi de que fuches vacinar ese día, e non hai dúbida, non? Entón, eso que é normal, é un sentimento natural, cando se trata de enfermidade todavía é máis complicado, porque moitas veces é moi difícil de verdade discernir se esa persoa que fai unha hora, un día ou 10 días estaba ben e recibiu a vacina e agora está enferma, está relacionado ou non con ese feito ou se simplemente é unha coincidencia no tempo. Se en Santiago, ao final do día, van a ir a urxencias, vamos decir, pois non sei, 600 persoas, se pola mañá vacinamos a toda a poboación de Santiago, ao final do día esas 600 persoas van a ir igual a urxencias. Pero a diferencia é que probablemente desas 600 persoas, 400 traten de relacionar o que sexa que lles pasou co feito de recibir pola mañá a vacina. Entón, eso é natural, e por eso é necesario facer unha vixiancia, e por eso ponemos unha serie de métodos para asegurarnos de detectar calquera problema que poda surdir polo uso das vacinas. Pero non axuda tampouco
que como parte da infodemia que estamos a vivir, desenrolaronse moitos bulos e moitas noticias, dende cousas que poden parecer chocantes ou ridículas, pero que ten os seus adeptos. Non podedes imaginar a cantidade de correos, de chamadas, de amenazas incluso que recibo polo feito de falar a favor das vacinas. De xente realmente conspiranoica que se molesta en buscar a miña dirección ou mandarme unha carta hasta por correo postal e eu non son ninguén. Imaginemos isto a grande escala, non? E vemos o feito que ás veces non é só que fales en contra das vacinas, sino o propio escepticismo, ou mirar de lonxe o con certo escepticismo a vacinación ou calquera outra medida non axuda, sobre todo cando ven de persoas que poden ser referentes para a poboación ou que teñen unha capacidade non, de influenciar moito maior que calquera persona, calquera cidadán de a pé. Non? E outra cosa que proliferaron foron os expertos, non? É dicir, hai máis expertos pola Universidade de Twitter ou Facebook que pode haber de calquera universidade, non? E todo o mundo sabe a cantidade de veces que me tapan a boca en relación ás vacinas que non sei se sou experto, pero dedico maior grande parte do tempo para traballar en elas e moitas veces me tapan a boca con tal vehemencia como se non soubese ou teñan información limitada, non? E isto estamos a ver no día a día e ao final non é só a parte científica, senón como a parte científica das decisión teñen outros componentes que van a influir tanto ou máis como o propio aspecto científico técnico. Non? E de feito, a infodemia considerase unha parte consustancial desta pandemia. A propia Organización Mundial da Saúde estableceu que a infodemia era unha parte sustancial do problema que estábamos a vivir na época que nos tocou vivilo. Somos conscientes de moitísimos bulos e máis que virán co tempo, non? E que non axudaron e que hai que además ver na perspectiva non só do noso contexto, do noso país, da nosa rexión, sino en todo o mundo o impacto que isto pode ter. A xente que receita as vacinas, eu poñía hace un momento a importancia ou a oportunidade que pode ser a situación actual para poñer en valor as vacinas, pero tamén pode ter o efecto justamente o contrario. Non? Eso é o que está a pasar. En algúns casos está a poñer en valor as vacinas, pero en certas partes do mundo ou para certas persoas o que ha incrementado o extremismo ou posicionamento extremo en relación ás vacinas. Un traballo que se publicaba en Nature a principios deste ano falaba simplemente das interaccións que había de entre a xente que era antivacunas e a xente que era pro-vacunas no contexto de Facebook, que analizaba, pois, por un sistema de modelaje, de interaccións, tampouco recordo ahora ben cal era a metodoloxía, pero analizaban en función do sentido da recomendación como interaccionaban. E quedaba moi claro que a pesar de que o número de xente realmente antivacinas era moi pequeno, a súa capacidade de influencia no circuito de comunicación de Facebook era moitísimo maior que a xente que era positiva, que aunque en número era moi superior, facía un influxo moito maior. E que onde facía ese influxo? Pois precisamente na xente que pode ser influenciable e xerando escepticismo. Porque o problema que temos en xeral coas vacinas non é dos antivacinas. Non é que a xente digan isto é non me quero vacinar porque, non sei, bueno, hai algunha persoa máis negacionista ou conspiranoica ou que pensa que lle van a meter un microchip ou un nanobot, como fai pouco tuve conversacións con xente que trataban de explicarme en que consistían e como se implantaban os nanobots nas persoas a través das vacinas, pero con todo o uso de detalles, mandándome, teño hasta os correos das referencias bibliográficas. Non? O problema é que xeneran as dúbidas. Dubidar non é un problema, é un proceso normal na toma de decisións. O problema é cando dubidas ao final tomar a decisión correcta. E esa é a parte máis importante. Entón, o verdadeiro problema que estamos a observar ou que observamos en relación ás vacinas non é que a xente sea xa antivacina, sino que a xente ten dúbidas e que esas dúbidas non se resolven. E, de feito, se pensamos como eran as encostas en relación a que iba a pasar coa vacinación, que había unha atitude de receite das vacinas por parte da poboación, non? En España, polas encostas do CIS, e despois, a hora da realidade, a xente se vacinou. É dicir, tiña dúdas, pero tomou a decisión correcta. O importante, polo tanto, é informar adecuadamente para que se podan tomar as decisións correctas. Pero ás veces, lesos, non se de axudar, ainda o facemos peor, e as propias autoridades, non penso que con mala intención, pero se contribúen a xerar esta confusión, non? E se transmiten á poboación imaxes como esta, non? No sentido de que a percepción da poboación é que agora temos 3 vacinas, dúas boas e unha que é mala, non? Ou que é peor que a outra. Isto non é que a xente decidira que fose así. Hai información obxectiva que te axuda a pensar desta maneira que a percepción da poboación sexa neste sentido. Bueno, a realidade é
que as vacinas que temos aprobadas non se poden comparar entre elas. Non se pode, porque experimentalmente para facelo tería que utilizalas todas no mesmo estudio, coa mesma poboación, no mesmo contexto epidemiolóxico e coas mesmas definicións de caso e de todo. É dicir, non podo comparar o estudio da vacina A e o resultado co estudio da vacina B porque en un distinto momento, con distinta variante xenética da cepa circulando, con distinta posoloxía, con distinta definición de caso, é dicir, os números non se poden comparar directamente. E iso que fai a xente? Entón a xente di, bueno, mira, a de Pfizer era mellor porque ten 95%, que é o titular que veíamos nos periódicos. Mentras que a de Oxford AstraZeneca tiña un 67%. Non? Ese 67, ou ese 95, ou ese 92 son moi importantes de cara á licenciatura das vacinas, pero non definen o funcionamento das vacinas, nin siquiera se poden comparar entre eles. Solo poderíamoslo facer se utilizásemos todas as vacinas nun mesmo estudio. Pero postos a facer esta comparación, poderíamos ser xustos e facer a comparación frente ao que de verdade importa. O obxectivo das vacinas cal era? Evitar que a xente morra, evitar que a xente vai ao hospital e colapse o sistema sanitario. Pois todas elas teñen en común un 100% de eficacia en evitar morte e hospitalización. Cada unha no seu estudio. De novo non podemos comparar os números, pero neste caso os números son todos iguais. Todos teñen unha superioridade casi cercana ao 100%, o 99,9% en prevenir morte, en prevenir ingreso no hospital. Isto é, claro, pensemos eso, un ano atrás, ou un ano e medio atrás. A situación é cal era a perspectiva. Agora, se te vacinas, se completas a pauta de vacinación, non te morres. Eso creo que é importante non perder esa perspectiva. Podes ter a infección igual? Bueno, non sabemos seguro, algún sí. Podo chegar a ter enfermidade? Bueno, pode que sí, pero non te vas morrer. Nin vas ir a UCI. E iso temos moitas... Bueno, eu aquí traio a colación un esforzo que facemos dende o Centro Colaborador da Organización Mundial da Saúde en Santiago, que está en Santiago, é o único centro en Europa que hai de seguridade vacunal, e temos unhas páxinas web de información que poden ser de utilidade á cidadanía se non sou capaz de contestar a todas as preguntas hoxe, pero aí hai moitas preguntas e respostas en formato podcast, en formato vídeo, en formato texto, das preguntas que habitualmente adoitamos a ter en relación ás vacinas e a vacinación frente a COVID. Pero a realidade é que, independentemente deso, temos moitísima experiencia xa. A mitade deste mes se administraron no mundo 1.400 millóns de vacinas frente a COVID. É unha cantidade importante, estamos a ver que funcionan. E ali onde se están utilizando as vacinas, estamos a ver como se reducen as mortes. Entón, tenemos xa datos non xa da utilización das vacinas no contexto dun ensaio clínico, dun contexto controlado, en decenas de miles de persoas, que eran ensaios clínicos moi grandes, senón que xa temos datos en millóns de persoas. E os primeiros países que empezaron a vacinar xa empezaron a obter os beneficios. E nós mesmos estamos a observar eses beneficios. En España estaban a morrer 800 persoas a semana nas residencias de ancianos. E agora non morre ninguén. E a única diferencia que pasou é que se están vacinados. Temos os datos, aquí os presento os datos que comunicaron na Consellería o Conselleiro fai unos días e que ahora esperamos publicar. É difícil de entender a gráfica, pero hubo uno a explicar. Estos son os datos de Galicia dos primeiros 250.000 galegos que foron vacinados. Ten a importancia non do número muestral, sino que esos 250.000 son os nosos pais, os nosos avós, nos mesmos. E os datos son impresionantes, non son diferentes dos que vimos nos ensaios clínicos ou dos que están a acontecer en Israel ou no Reino Unido. Ten a extraordinariedade de que estamos a falar dos nosos familiares, dos nosos fillos, das nosas familias, non? E a realidade aquí á esquerda o que se ve é a capacidade das vacinas para prevenir calquera tipo de infección, sea sintomático, sea clínico ou que te leve ao médico ou que hospitalices. Non? E o que ves aquí é unha curva de tempo. Non? O que ves abaixo é como pasa o tempo e aquí, a medida que se producen casos, vas baixando. Aquí está o 100%, o 100% arriba de todo, e a medida que se producen casos, vas baixando do 100%. O sea, empezas con toda a poboación e neste punto empezamos a seguir a toda a poboación galega e os 250.000 vacinados. E aquí que vemos? En azul son os que completaron a pauta de 2 dosis vacinais. En verde os que recibiron unha dose e en vermello os que non están vacinados. E se pode ver como xa moi pronto, xa con 2 vacinas fixadevos a diferencia que hai, pero xa con unha dose sola, a partir dos 20 días, como se diferencian os que non recibiron vacina
dos que reciben vacina. É impresionante. En números, isto estános a falar de prácticamente unha reducción do 80% no risco de calquera tipo de infección. Aquí o que estamos a ver é hospitalización. É a mesma imaxe que aquí, pero en hospitalización. En azul, os que completaron a pauta de vacinación. En verde, os que recibiron só unha dose. E en vermello, os que non recibiron vacina. E vemos como no tempo vanse diferenciando máis e máis as curvas. E aquí o ingreso na UCI. Fixadevos na diferencia. Xa con unha dose, é dicir, canto máis grave o problema, mellor funciona a vacina xa incluso con unha dose. E fixadevos que con unha dose xa, a partir dos 15 días, 20 días, hai unha diferencia abismal entre recibir a vacina ou non de cara a ingresar na UCI. E insisto, estes son os datos de Galicia, que por número non son os máis espectaculares, porque a nosa poboación é pequena, é o primeiro corte que analizamos. Pero o bonito e importante é que estamos a falar dos nosos avós, dos nosos familiares, dos nosos amigos, e que isto é o beneficio e o efecto das vacinas. Creo que isto, en definitiva, elimina calquera dúbida que poidésemos tener. Bueno, outra pregunta que me plantexaba Jorge era, en todo isto, ahora que as vacinas van ben e que parece que funcionan, que podemos esperar das novas variantes xenéticas, que é outro dos temas que todo o mundo está a falar, que nos están a asustar en todo momento, non? Cada día o virus é unha variante nova, en Sudáfrica, agora é a de a India, e mañá será a de Bergantiños ou calquera outra, porque o virus, como calquera microorganismo vivo, tende a mutar e a evolucionar, e máis se pode seguir infectando que o seu mecanismo, non? Pero unha cousa distinta é que isto sexa algo que debamos vixiar e que poida pasar, e outra cosa é que pasara xa. Entón, como moitas cousas que están a pasar nesta pandemia, a información estáse a transmitir dunha maneira que o único que xenera é terror, pero non nos facilita ninguna toma de decisións. Fai pouco, a cepa inglesa, que por certo é a que predomina ahora en toda Europa, e que nunca tivemos unha situación mellor comparativamente, pero fai pouco todos ouvimos que a cepa inglesa pouco menos que mataba o doble, a xente morría pola calle por culpa da cepa inglesa, e despois de tantos ríos de tinta, científicamente, de maneira obxectiva, non se demostrou que teña ningunha ventaxa en términos de mortalidade ou de gravedade clínica, e o máis que se chegou a demostrar é que posiblemente teña un incremento na capacidade de transmisión dun 20 ou un 30%. Algo difícil, ademais, de demostrar, porque influyen outros moitos factores. Por lo tanto, por suposto que hai que vixialo, é algo que pode pasar, pero aínda non pasou. E o que podemos facer para que, de cara a que eso pase, é o que estamos a facer, protexernos, evitar infectarnos e vacinarnos o antes posible. Nós le vamos a traballar moito neso. O meu amigo Antonio Salas, tamén, xunto comigo, discípulos de Ángel Carracedo, traballamos desde o primeiro día precisamente tamén en mirar o virus e a variación xenética do virus, non? Non porque estuviéramos esperando que pudese escapar as vacinas ou matar máis ou menos, sino porque sabíamos que eso era importante e para tratar de entender cal era a deriva dese virus, non? Se de alguna maneira entender por onde entraban os diferentes países, a onde iba, eso nos permitiu entender millor e describir o concepto dos supercontaxiadores, que hoxe xa está reafirmado por moitísimos grupos e que é realmente o máis probablemente importante e determinante nesta pandemia. É dicir, moito máis importante que o tipo de variante é o evento de supercontaxio ou que exista un supercontaxiador. É dicir, se no concierto que se fixo de Rafael no Within Center, nese día houvese un brote por a cepa Rafael, sería a cepa predominante na Comunidade de Madrid e posteriormente posiblemente en España. E non tería nada que ver coa cepa en sí mesmo, sino co evento de masas en un momento sin a protección adecuada. Non sei se me explico, non? Entón, nos reconstruímos iso para España, analizamos primeiro que publicáramos en Genome Research pois cuns cantos miles, agora xa temos no noso servidor todas as que están nas bases de datos públicas, máis de 1 millón de xenomas de virus SARS-CoV-2, donde podemos analizar esas variacións. E que é o que aprendemos? Pois ratificamos na idea dos supercontaxiadores, tamén que non son os rapaces, por certo, falarei agora na última parte un pouco dos rapaces, os que se lle culpou de moitas cosas nesta pandemia e que son tamén víctimas dela, e tamén aprendemos que, efectivamente, o virus pode mutar na calquera parte do seu xenoma e que iso é algo que hai que vixiar e que en algún momento pode producirse un acúmulo de mutacións na zona que máis nos importa. E cal é? A zona a que está dirixida a vacina. Pero eso non vai pasar dun día para outro,
vanse ir acumulando variacións e chegará un momento que a chave non entre ben na cerradura. Pero non vai ser de repente que vayas a abrir un día a porta e non te funcione a chave. Entón, que estamos a ver agora? Vemos xa no laboratorio, que non sempre ten que ter unha reflexión directa na clínica, que algunhas destas variantes responden peor que a cepa original a resposta inmunolóxica que as vacinas producen. Pero eso non quere dicir que non funcionen, só te está dicindo, bueno, xa non vai un pouco máis recio. Entón, por suposto, temos que vixiar, por suposto, estamos preparados, pero se fomos capaces de facer vacina en menos dun ano, adaptar a vacina a unha nova composición levará, se é o caso, moito menos tempo. Pero tampouco temos que, nin podemos asustar a xente dicindo isto vai pasar, nin podemos estar facendo o conto do lobo, porque ao final poderá pasar e non lle daremos importancia cando esta pase. Non? E por último, outra dos grandes temas que todo o mundo fala cando se fala das vacinas da COVID é do tema da protección colectiva, da inmunidade de rebaño. Non? Ese é o noso obxectivo. O primeiro obxectivo que era que a xente non morra. Estamos a acadalo, non? Que non se morra a xente nas residencias, que non se morran as persoas maiores, que non se morran as persoas que son máis vulnerables, e por iso priorizouse a vacinación destes grupos, non? Pero o seguinte obxectivo é moi importante é cortar a circulación do virus. Para que? Para que deixe de infectar, pero non só porque a xente dirá, pero se xa non mata, dá igual. Non, non dá igual porque o virus sigue evolucionando, sigue infectando, se infecta, muta, e chegará un momento que poda aparecer de verdade unha variante que poda volver a facernos daño e volver a empezar o círculo, non o ciclo. Por lo tanto, é importante cortar a transmisión. Isto é unha cousa xenérica para todas as vacinas. Aquí o que vemos é diferentes escenarios, en diferentes colores, non? E o que vemos é a poboación en azul é a poboación que non está vacinada, en vermello serían os que están infectados, en amarillos vacinados. A medida que aumentas o número de xente vacinada, aquí o 0, 25, 50, vemos como a infección deixa de transmitirse. Aínda que non este todo o mundo vacinado, que todavía hai puntos azules, o microorganismo non atopa xente susceptible. Entón, cortas a transmisión. Eso é a inmunidade colectiva ou de rebaño das vacinas, que é un dos beneficios máis importantes de saúde pública das vacinas, que incluso sen vacinar a toda a poboación, podas protexer a población que non este vacinada porque non pode recibir a vacina polo motivo que sexa, ou porque non che de tempo non teñas doses suficientes. Pero isto non é un número máxico, nin unha cousa que este garantizada. E de feito se pode conseguir de moitas maneiras. E algún político importante internacional falou de que isto era o mecanismo, non? Se matas a toda a xente susceptible, pois despois tamén podes acadar a inmunidade de rebaño. Hai dous formas de conseguir a inmunidade, a través das vacinas, ou se tes a sorte de sobrevivir á infección, pois quedas con esa protección, non? Entón, de feito, este chiste o que está a explicar é, bueno, morreron todos os que tiñan que morrer, os que sobreviviron xa demostraron que son capaces de non padecer a enfermidade, entón, acadas a inmunidade de rebaño. Pero o obxectivo desta pandemia, en comparación coas históricas que non nos tocou vivir, pero que están reflexadas na literatura, é que temos por primeira vez a capacidade de evitar que isto pase con un coste tan alto de vidas, porque o coste é altísimo. En enero xa alcanzábamos os 2 millóns, pero es que se non se fixera ninguna medida, os números serían moitísimo maiores, non? Entón, para entenderlo, hai que entender que as vacinas, a protección directa é o flotador. Eu vacino un rapaz, leva un flotador, esa persona está protegida. Entón, quero proteger a 100 rapaces, 100 flotadores. A protección indirecta é que se teña un número suficiente de flotadores, incluso aqueles que non teñen flotador poden agarrarse os flotadores dos outros e, polo tanto, estar protegidos, non? Porque ten a donde botar man. Pero a protección indirecta é circunstancial. Que quero dicir? Se ti dependes que dos demais teñan flotadores, se vas bañar a un sitio onde non haya xente que non teña flotadores, o teu risco pasa a ser outra vez o mesmo que sen vacinación, non sei se me explico. Entón, nunha situación de pandemia, a inmunidade colectiva é un obxectivo deseable, pero moi difícil de acadar se non temos en conta esta visión global, porque podemos ter moi ben arreglado, estamos a ver na pandemia constantemente, podo ter moi ben arreglado a miña situación nunha determinada zona, pero pode saltar a outra facilmente pola mobilidade, non? Pero para alcanzar ese obxectivo están os nenos tamén, porque se non vacinamos os rapaces,
Por defecto deixamos fora o 25% da poboación mundial. Eso moita xente sen vacinar. Entón, haberá que considerarlo. Non é unha prioridade, dende logo, non é o primeiro grupo que habería que vacinar, e podemos meditar antes do que haya que facer con rapaces. Pero, se de feito decimos os rapaces non, quedaría o 25% da poboación sen vacinar. Eso é difícil alcanzar inmunidade colectiva nun virus destas características se foses capaz realmente de vacunar todo o 75% restante. E os rapaces, isto xa o meu final, non? Les estamos a pedir moito, non olvidemos que durante moito tempo estiveron os seus direitos por debaixo do nivel animal doméstico. Vían desde casa como os pais sacaban a pasear os perros, eles estaban en casa, non? Os rapaces xogaron nesta pandemia un papel moi importante e foron, en certo xeito, víctimas tamén desta pandemia. Non pola enfermidade directamente, afortunadamente, porque efectivamente aí está algunha das claves da pandemia e os rapaces deféndense mellor e teñen unha clínica menos importante e, bueno, poderíamos falar monográficamente disto, non? Pero o certo é que o covidcentrismo está facendo olvidar moitos problemas que os rapaces poden ter. E aquí saco a miña gorra de pediatra. Por que? Porque, evidentemente, ahora todo o sistema sanitario está focalizado, centrado no COVID. E o COVID non afecta aos rapaces. Pero eso non quere dicir que non este a ter consecuencias nos rapaces. Como, por exemplo, que coa COVID deixouse de vacinar. En contextos como nós son moi desarrollados, eso pode non ter moita importancia. Caíron as coberturas de vacinas por medo a ir aos centros de saúde, porque o sistema estaba colapsado, por se acaso se contaxiaba, porque en primaria se cerraron e non se podía ir a vacinar, polo que queiramos, non? Pero en outros sitios eso non supuso só unha caída transitoria, sino hai moitos países do mundo que están outra vez con enfermidades como a difteria, tosferina, sarampelo, que son enfermedades moitísimo máis graves para os rapaces que a COVID. Moitísimo máis. O virus SARS-CoV-2, o virus que xenera toda esta xornada científica, ten o que chamamos un índice de RO de 2,4. Todo o lío que está montado é por un virus que, en persoas que non están vacinadas, que son susceptibles, é capaz de infectar entre 2 e 4 persoas. É dicir, que se non estiveramos aquí ningún vacinado, un infectado vai transmitirlo de promedio a 2 ou 4 persoas. O sarampelo é 18. É dicir, é 8 veces ou 9 máis contagiosa que o SARS-CoV-2. O que pasa é que non nos preocupa porque estamos vacinando, e levamos moitos anos vacinando. Pero se deixamos de vacinar, volve. E a mortalidade e a morbilidade do sarampelo é moitísimo maior que o do SARS-CoV-2. Por lo tanto, é importante, aínda que agora hai que centrarse, por suposto, na vacinación da COVID, non olvidar a vacinación das demais enfermidades porque chega unha pandemia de cada vez. Eu penso que en eso estaremos todos de acordo, non? Eu penso que agora estamos cerca, ou máis cerca do final, e que temos, gracias ás vacinas, estamos a poñer a COVID, a arrinconar o SARS-CoV-2 á situación onde queríamos telo dende un principio. E as vacinas funcionan, as vacinas son seguras, e realmente isto é o que marca o auténtico punto de inflexión desta pandemia, non? E o único que nos queda é que as autoridades sanitarias, e todos temos que aprender, pero as autoridades sanitarias tamén, teñen que aprender da situación que estamos a vivir, que é única, que é novedosa, é dicir, a todos pillounos co pie cambiado. Sen embargo, temos que aprender a anticiparnos, aprender leccións de que o que pasou agora pode volver a pasar, aínda non está resolto isto, pero pode volver a pasar, e hai moitas leccións que deberíamos aprender de cara non ao futuro lonxano, senón ao noso presente. E esta frase que saco dun artículo que escribín con Antonio Trilla non era ni siquiera para a vacuna da COVID, era para a vacuna do meningococo, pero encaixa perfectamente. É dicir, non temos que pedir ás autoridades sanitarias que pensen só nos casos que hai hoxe, sino os que poderá haber mañá ou os que poderá haber dentro de 2 meses, e non podemos conformarnos con pensar que teño arreglado o meu patio aquí na comarca de Bergantiños ou en Santiago ou en España, sino que estamos nunha pandemia, e a pandemia é global, e o que pasa nun extremo do mundo tamén inflúe no que nos pasa a nós. E nada máis, moitas gracias, este é o meu equipo de investigación e o Servicio de Pediatría que tengo a honra e o placer de dirixir. Moitas gracias.